Moi boas, estamos no caso de Trelle na cuarta xornada de excavación desta campaña de 2025. Os traballos na xornada de hoxe continuaron na estrutura circular que apareceu no monte de Trelle Moreiras na campaña anterior do ano 24. Os arqueólogos xa descubriron tanto a cara externa e están agora comezando ca cara interna da estrutura, que xa teñen definida en planta, e aínda que o tempo atmosférico non está a acompañar nos últimos días, os traballos van xa moi avanzados. No que queda de xornada están a definir o nivel de derrubo interno que ten a estrutura.